Latexos albivermellos, un podcast de Alex Gato e Xosé Ramón Penoucos. Bueno, concretamente a terceira entrega deste Latexos albivermellos, esta nova era dos latexos, como é habitual co meu compitrueno Xosé Ramón Penoucos. Que tal, como estamos? Moi boas e moi santas. Te está con nós tamén como a cada mércores Edgar Marentes. Que tal, Edgar, como estamos? Moi boas, que tal? Moi ben. Bueno, Penoucos, seguimos co círculo, non, de xogadores. O outro día pasaba por aquí Iago López. Hoxe temos que dar a benvida a Kevin Presa. Sí, a verdade que hoxe capturamos unha boa presa. Tiñan os meus moita ganas de cazar este home, e a verdade que pillámolo, como se suele decir, pola parte de atrás, pero pillámolo. Vamos a aproveitar tamén que é o terceiro galego que nos visita. Xa poucos máis nos quedan, poucos máis cos de Lugo, pouco máis co de prensa, creo que tamén fala algún galego, e algún máis por aí que os vamos ir pillando pouco a pouco, porque de prensa esta non vai librar, xa vos lo adiantamos. Así teñamos que inventar a entrevista con inteligencia artificial. Vamos a facer un especial entresijos, non, da comunicación do Lugo. Sí, estaría interesante. Sí, señor. A zona oscura. Zona oscura do Club Deportivo Lugo. Bueno, vamos a falar con don Kevin Presa Duarte. Moi boas, benvido. Hola, moi boas. Bueno, vou dar así un pouco por riba a túa trayectoria, un pouco para poñer en antecedentes aos nosos ointes, e logo vas a contar tú que son que foron as túas experiencias en cada equipo e en cada fase da túa carreira, non? Comenzabas no Pontevedra, bueno, supoño que antes terías un primeiro contacto antes de chegar ao Pontevedra, pero vanoslo contar. Pontevedra nacido en Pontevedra no 94, o seu primeiro equipo é o Pontevedra no 2013, cando debuta co primeiro equipo nun partido contra o Cerceda, ascenso na terceira temporada, creo, cando estabas no Pontevedra, cando sacado o ascenso a segunda B. Sí. Pasas logo a UCAM Murcia no 2019, logo un paso breve, entre comillas, pues logo nos contarás tamén por que por Aro Deportivo e Cornellá. Volves a Terriña, volves ao Racing, unha tempada no Racing, vaste despois a Cultu, que logras o ascenso, tamén botas varias campañas, e agora pues, regresas outra vez de novo a nosa terra, a zona celta, ao Club Deportivo Lugo, non? Más ou menos en esencia é así, non? Sí, tal cual. Bueno, pero supoñemos que antes de chegar ao Pontevedra, antes de empezar nas categorías inferiores do Pontevedra, hai un Kevin que lle dá unhas primeiras patadas a un balón, creo que en Ponteareas ou por aí, non? Sí, o certo que o primeiro equipo no que xogo é o Cultural Areas. Creo que eu tiña 7 ou 8 anos, métome porque xogaba ali o meu primo, de feito eu era benxamín, xogaba cos infantiles, porque non había categorías inferiores, e ese é o meu inicio. O certo que era iso, poder ir a pasalo ben, porque meus pais veían que estaba todo o día coa pelota, bueno, pois era unha forma aí de liberarme, digamos. A partir de aí estou uns anos, cando son alevín se quedou o paso ao Condado, estou aí ata que son cadete de segundo ano, en juveniles de primeiro ano é cando vou a un equipo un poquinho máis, nunha categoría máis alta, non? Porque hasta entonces había xogado nas categorías na segunda máis baixa ou así, non, tampouco era un hobby, non era nada serio. E aí firmo no Sárdoma, estou un ano, e bueno, aí digamos que despois empeza aí un pouco unha época un pouco complicada para min no fútbol. Primeiro quero irme a outro equipo e o clube non me deixa, hai problemas, estou ata Navidad sen xogar o fútbol, só adestrando co equipo no que había. Que duro para un rapaz eso, non? Como, perdón? Que duro para un rapaz eso, porque tú eres un rapaz. Sí, pero eu, a verdade é que estaba no Noja, en Cantabria, eu adestraba co equipo juvenil, adestraba co primeiro equipo, o único que non podía facer era xogar o fin de semana. O certo é que, sinceramente, eu sufría máis polos meus pais, porque ao final tiñan o seu fillo, eu sou un fillo único, tiñan o seu fillo a 600 km de casa, non podía xogar o fin de semana. Eles tiveron que facer viaxes a Madrid, a Federación, para intentar solucionar, xuizos, moitas cousas aí que, aparte da escola do fútbol, non? Que moitas veces non se ve. Eu sufría máis por eles que por min.
eu estaba ali, bueno, disfrutaba, tiña os meus compañeiros, levábame ben. En xaneiro creo que cando definitivamente volvo a casa, decido xa que non podía xogar onde eu quería, pois decido non xogar tampouco no Sardo Maseano. Acabo xogando fútbol sala co equipo do barrio dos meus primos. Máxicamente o ano seguinte chamame Pontevedra, xuvenil de terceiro ano, firmo ali, coa mala sorte de que a segunda semana rómpome o cruzado posterior. Por sorte non foi o anterior, non tiven que operarme ni nada, pero bueno, foi unha época tamén complicada, problemas coa recuperación, bueno, moitas cousas, e quizás sexa esa parte que non se ve ou que non se sabe de min, pero que bueno, que quizá é o que ha feito que agora pois a miña personalidade, digamos, non? Porque, bueno, foi unha época bastante complicada para min, pero sobre todo eu sufrí moito polos meus pais. Pero estamos contando ao lado, entre comillas, negativo, non? Pero, ao fin e ao cabo, a realidade é que nos estás dicindo ao final, que para un futbolista profesional haber pasado por eso é casi unha cátedra, non? No momento me refiero a que relativizas logo outros problemas, como pois agora non vou convocado, podes decir que tontería non ir convocado cando realmente eu pasei moito mal antes era un ano, non? Pásame agora e olvidaste do que pasou, non? Sí, bueno, tamén é verdade. Se non xogas cabreaste igual, pero bueno, é certo que, bueno, eu ao principio o fútbol para min era pasalo ben, non o vin nunca como unha forma de gañarme a vida, de chegar moi lonxe. Bueno, quizá cando dou o paso digo, ben, a ver se podo conseguir algo nisto, pois vivo todo iso e estive a punto de deixalo todo. A verdade é que era máis a paixón que sentía pola pelota que outra cousa, o que fixo que continuase. Hai un momento na túa cabeza, Kevin, que dis valgo para isto, quero ser profesional, podo ser profesional, ou é algo paulatino de van pasando as semanas, vas notando que melloras, ou decididamente eras os que decías, non, eu quero vivir disto, quero ser profesional? Vai moi pouco a pouco, porque realmente non o vexo como unha posibilidade ata quizá o meu primeiro ano senior. Ata entonces, bueno, veía que a xente dicía que, bueno, que destacaba un pouco, que podía ir mellorando, pero tampouco tiña como obxectivo conseguir grandes cousas. Eu consigo xogar en terceira división co primeiro equipo Pontevedra e para min era algo impensable, un ano antes, o mellor. E aí empecé a dicir, bueno, a ver que pode pasar. Conseguimos o ascenso e digo, anda, non me veía nesta situación, non? Xogando na antiga segunda B. Pouco a pouco, o sea, quizá ata os 19, 20, 21 anos non teño realmente ese sentimento de dicir podo conseguir cousas grandes ou podo chegar relativamente lonxe nisto. Bueno, penso que pase no futuro, esperemos que botes moitos anos no Club Deportivo Lugo, que te convirtas nun dos mitos do Club Deportivo Lugo, cunha afición que é moi dada a facer mitos, xa te digo tamén que é moi dada a poñer no pedestal a alguén que a mellor algún xogador que estuvo solo un ano e o temos moi arriba, por eso te digo que a pouco que lles vayas dando unha afición agradecida, non? Pero agora mismo Pontevedra podese dicir que é o equipo da tua cidade e da tua vida, non? A todo agora, non? O máis importante, non? Sí, a ver, é que esta discusión tiña fai pouco nunha reunión cuns amigos que comparaban Pontevedra e a cultural leonesa, non? En León. Son dúas etapas moi distintas. Eu en Pontevedra debollo todo porque foi quen apostou por min cando estaba nesa situación totalmente negativa, que estaba a punto de deixalo todo, e apostou por min, deu unha oportunidade, pasei moitos anos ali, disfrutei moito, pero é certo que en León é diferente, non? Píllame xa máis maduro, noutra idade, cheguei a ser capitán, vives todo desde máis dentro. máis maduro. Claro, valoras outras cousas e case non sei cal por unha por diante da outra, pero quizá o que vivín en León marcoume máis que o que vivín en Pontevedra. Non quero despreciar nin moito menos o que me deu a Pontevedra, pero non sei, quero que se entenda iso, de que ao final son épocas distintas, valóralo de forma diferente. Bueno,
valoras outras cousas distintas. E como valoras precisamente ese primeiro ascenso que acadas co Pontevedra, ese ascenso a segunda división B, diante dos teus, na túa casa? Como viviches ese... No, pues, foi moi especial. Ademais, tive a sorte de facer gol no partido definitivo, na volta contra o Aro. Non sei, foi... Nese momento era un soño, conseguilo con un clube moi cercano a túa casa, repito, que habían feito por ti, pois era como unha forma de devolverlles a confianza. A verdade é que é unha das cousas que gardo con máis cariño dali. E por que decides deixar o Pontevedra? Buscar novas aventuras, novos retos? Bueno, é certo que estaba aí nunha desas situacións que podía dar o paso á segunda, que había equipos que podían interesarse en min. Eu había pedido un tempo o clube para que me deixara pensar, que me deixara valorar as opcións que podía ter. E dun día para outro, nunha rolda de prensa, a presidenta di que eu estou fora. Sí, é verdade, recordo aquele detalle, fora curioso, sí. É como eu me entero da noticia, o sea, non mo din antes, o sea, entonces, bueno, aí creo que hubo falta de entendemento, creo que as cousas, incluso eu igual non actuei como debería, pero bueno, repito, eu pedín un tempo que quizá non mo deron, ela tomou esa decisión e a partir de aí, pois, eu tuven que buscarme a vida. Bastou Can Murcia, daquelas un equipo con bastante nome, con bastante sona. Como foi esa etapa en terras levantinas? Dura tamén, porque é unha época na que teño moitos problemas co adutor, con a pubalxia, ao final, pois, creo que acabo xogando 1 ou 2 partidos de Liga en Navidade cando din que xa non contan comigo. Pero bueno, outra época para aprender, outra época para aprender a valorar outras cousas. Serviume para iso, momentos complicados, como ben dicías antes, empezas a pensar todo o que viviche antes e diste, pasei non moito peor do que pode ser iso, non xogar ou un partido quedarte no banquillo, non ir convocado. Valoras iso de forma distinta. Sí, que ao final moitas veces os aficionados, os xornalistas, miramos os futbolistas e dicimos, joder, son uns privilexiados, ganan bastantes cartos, non teñen un horario tan ríxido como pode ser un traballador profesional, pero logo, claro, nos contáis estas historias e nos damos cuenta que a veces, e sobre todo no vosso caso, que sou de xente moi nova, a veces asumir algo dese tipo non é fácil, non? Que, inda que sexamos privilexiados, como ben dís, somos persoas. Sí. Nós tamén pasámolo mal. Ti podes gañarte o diñeiro que queiras, que axúdate a ser feliz, pero hai cousas que logo o diñeiro que teñas non importa, non? Nós temos que tomar decisións, deixar atrás a familia, estar a moitos kilómetros da casa. É certo que falo por algo que che gusta e por algo que queres ti, pero a veces non é doado tomar esas decisións, non é doado pasar momentos complicados lonxe da túa familia. Ao final temos problemas como ten calquera outra persoa. Sí, é que é curioso, non? Nos botamos as mans á cabeza a veces cando salga un xogador de primeira división e con problemas mentais e que temos tal. E dices, ostras, pero si é normal. O normal sería normalizalo, non? É unha persona máis, é unha persona con seus problemas e que se debería de normalizar ese tipo de situacións. Non vivides en ninguna burbuja, está claro, non? Non, repito, cada un ten os seus problemas. Ao final, hai que ter moito cuidado co que se di, porque hoxe en día, aínda por riba, pois, co todo o que hai das redes sociales, que claro, ti faz un perfil, poste unha foto dun can, por exemplo, e empezas a falar do que queres, moitas veces non se pensa moito o que se di. Eu teño sorte porque non teño redes sociales e iso non me afecta, pero... Debe ser dos poucos, Tú, bueno, Nai Simón é pouco máis pouco máis que dais, non? Sí, hai poucos, pero é iso, o sea, eu teño compañeiros que ven moito as redes sociales, que leen moito, e se ti non és forte mentalmente, pois pode afectar. Creo que é iso, que
A xente fala por falar moitas ocasións sen pensalo ben. É a sociedade na que vivimos hai unha persona, claro, hai unha persona detrás, hai unha vida detrás, hai unhas familias detrás, eso é o que decías, ao final o cuarto pues, non é todo, o sea, sí que axuda, pero ao final non dá tampouco a felicidade plena. É moi importante, pues eso, a salud mental, estar ben, e vayas a donde vayas, pues estar lonxe da familia, quero decir, eso sí que é un peso importante que bueno, nos momentos complicados, pues se incrementa seguro, así que bueno, hai que irlo levando, que non queda non queda outra. Sí, no, pero bueno, non te redes sociales é positivo, de todas formas, levase de outra forma, Sí, moito máis tranquilo, moito máis tranquilo. Só fai falta que nos digas que non tes tatuajes tampouco. Non teño. Ah, mira, ves. Futbolista... Ora falamos do peinado tamén. Algo ten que ter. Bueno, hombre. Algo ten que ter. Tampouco miro fútbol, se te parece. No. Tampouco ves partidos. Uy, que curioso. Pero temos que preguntar a Baroni. Eu teño unha dúbida. Hai que preguntarle a Baroni que xente ficha, macho. Isto non pode ser. Eu teño unha dúbida. É dicirlo de prensa que lle poñe redes sociales a funcionar inmediatamente. Non hai un departamento de redes sociais, non, hai que montalo, hai que facer algo. Eu teño unha dúbida que, claro, antes non vos quixen interrumpir, pero bueno, a raíz do que estás comentando agora, claro, ti non fuches un neno desos que dicen, pues quero ser futbolista, non? Que querías ser? Ata que te dache conta de que ibas a ser futbolista. Nin o sabía. Dixaxe, eu quero ser, pero non sei o que, non? No, nunca fui unha persoa que de neno pensase quero ser isto ou aquilo no futuro, non. Eu era feliz co balón. Creo que por iso pois, os meus pais toman a decisión de meterme nun equipo de fútbol e a partir de aí pois empezo a xogar, como dixen antes, pero tampouco co obxectivo final de chegar lonxe ou de chegar a ser profesional. É algo que vai aparecendo pouco a pouco e que me leva pois a onde estou agora. Vaste logo a Aro e Cornellá, tamén unha temporada que pasa moi rápido, non? Estes dous equipos, que aí si terás poucos recordos, non? Sí, porque Aro é unha época ao sair de UCAM pois firmo ali para acabar a tempada, pero é cando se para todo polo COVID. Creo que finalmente estiven ali mes e medio, 2 meses como moito, creo. De feito, creo que nin chego a debutar ou xogo uns minutos solo. O ano seguinte, cando firmo no Cornellá, que cando se fai estas divisións para ver que equipo vai a primeira ref, cal se queda en segunda ref, bueno, teño un ano moi bo ali, no que volvo a sentirme, a toparme ben, bueno, logo, pois, cando volvo a casiña, a Claro, ese ano foi o que che abriu as portas de un dos grandes do fútbol galego, non? Do Racing de Ferrol, cando volves a casa e volves a Ferrol, sí, non? Tiña ganas de volver porque Cornellá estás na outra punta de España, había estas medidas que non se podía viaxar, creo que, pois, iso, cando falamos das dificultades de ter a familia lonxe, pois ese ano creo que tanto a miña parella como meus pais nun ano inteiro miro os 15 días, 20 días, en persoa. Sí. Claro, eu tiña un sentimento de dicir, quero... Había morriña, non? Sí, tal cual, aparece a opción do Racing, unha opción interesante, por iso decido volver. Además non é calquera, non? É todo un Racing de Ferrol, como o caso do Lugo, é dicir, estamos falando de equipos xa importantes, non? Sí, era como, bueno, dar un pasiño adiante. Cando eu vou a UCAM, creo que é un paso adiante tamén. Como din, a veces tes que dar 2 para atrás ou 1 para atrás para volver a avanzar, non? Creo que, bueno, o que vivín en Aro e ir a Cornellá, que quizá non ten ese nome, pois foi como un pequeno paso atrás para coller impulso e logo pois chegame unha gran oportunidade que é a de ir ao Racing de Ferrol. Bueno, do Racing a Culto, aí sí que foi o salto grande e aí sí que foi un pouco, non sei se decir a túa madurez, por onde che queda moito fútbol por diante, pero sí donde igual pasache de rapaz a máis home, non? A moito máis maduro, non? Sí, creo que neses 3 anos teño un montón de vivencias, sobre todo aprendes iso, a valorar as cousas de outra maneira, a mirar as cousas de outro foco. Tócame ser primeiro capitán, cousa que nunca quixen, pero... Decir, onde me meteis aquí, non? Pero tócame, é iso,
aprendes a valorar outras cousas, tes que afrontar outros temas que antes, como simplemente xogador, igual non tes que facelos, ou lidiar... Ves outra cara do fútbol tamén. Claro, ter que lidiar en vestuario, a cúpula, como digamos, bueno, pero ao final son 3 anos nos que vivín de todo. Pasei do primeiro ano salvarnos nas últimas xornadas a conseguir un ascenso á segunda, que é o máis grande que he conseguido ata agora. Deportivamente, non sei, é o que falábamos antes, o recordo que teño de León para min é moi, moi grande. Bueno, falabas antes do ascenso ao Pontevedra, contanos ahora como foi o ascenso da Culto, porque tamén foi algo tremendamente especial, non? Foi unha liberación, porque foi un ano moi bonito, é un ano no que conseguimos ir líderes desde a primeira xornada ata o final, pero claro, pasas de ter esa ventaxa enorme que parecía que en marzo já estaba feito a logralo no último partido por un gol que habías metido no minuto 90 contra Ponfe. Foron momentos nos que estaba moi asustado, por non utilizar outra expresión, pero bueno, a verdade é que despois foi unha liberación, unha alegría, bueno, foi iso, conseguir un ascenso a segunda que, repito, de pequeno non era algo que eu tivera en mente, pero claro, co paso dos anos, pois sí que mirábalo aí como, dices, bueno, pues, oxalá conseguilo algún día. É máis importante, unha vez que sabes o camiño, se ves que tal este ano, podemos repetir, se che parece ben e queres. Se podemos firmalo agora, eu encantado. Pero bueno, foi perdón un segundinho, foi un proxecto, no, de 3 anos, me parece que fora, no, de 2-3 anos, que ao final foi o que levou o casi se equipo frustra no primeiro. Que foi a ascender, no, quero dicir, un pasiño a paso, con moitos xogadores dun ano pasando ao outro, do segundo pasando ao terceiro, un bloque, por así decirlo, xa que foise armando, no, e iso ao final encadenou no ascenso. Quizá o proxecto é de 2 anos, que cando cambia vaise o Llamazares, que estaba antes, e chega Natichu, hai cambios, chega o novo míster tamén, porque o ano anterior, bueno, era como un pouco, sí, un cambio, pero o cambio grande vi o segundo ano que estou eu. Creo que quedamos ese ano 3 xogadores do ano anterior, como moito. Sí, dende o primeiro momento falábase de eso, de proxecto, de hai que ter paciencia, os comezos non foron fáciles tampouco, e mira, ao final o ano seguinte, dándolle continuidade á plantilla, a xente que estaba a traballar ben, conseguimos algo moi grande, bueno, como falabas antes, pois a ver se podemos repetilo aquí. Como falaba, non? Como tenéis que facer. Un momento, non sei se ves algún paralelismo dese proxecto que estás contando con isto, non, que se supón que o Lugo, a situación actual, quero dicir. Ora, se nos di que si queda como un campeón, No, pero que é certo, xa o comentei en algunha ocasión, vexo cousas moi parecidas, a reconstrucción, o cambio da xente que manda, unha plantilla totalmente nova, ese obxectivo que para min creo que é moi importante, que é o de ir enganchando a afección, que vaya vindo o Anxo Carro. Creo que son cousas que se parecen moito ao que vivín eses 2 anos aí, bueno, tanto eu como Sama, que tamén tivo a sorte de vivilo. Non sei, eu vexo moitas cousas parecidas e repito, oxalá acabe o final sexa o mesmo. Eu firmaría o agora. Algo máis holgado, non? Millón. Sí, non sufrir tanto. Bueno, se hai que sufrirlo... Ou sufrir. Se hai que sufrir e se consigue, pois... Correcto. Porque falabas da Culto, empezasteis arrasando, porque realmente todos pensábamos que en febreiro estabais ascendidos, era o que se falaba. De repente frenazo, pasadero mal hasta ese último partido, unha cousa similar ao que está pasando co Tenerife, unha cousa similar ao que pasou con outros equipos, unha primeira ref que non perdoa, non? Que hai que nadie se pode sacar peito porque che meten unha fuciñada e se convierte en chepa, non? Sí, para min hai moita diferencia da segunda vez de antes a primeira ref de agora. Eu creo que o nivel subiu. Creo que se demostra ano tras ano que as cousas, os equipos cada vez están
moito máis parexos, que calquera parece que vai hundido na clasificación, xoga contra o primeiro e gana, non? Pero bueno, que pasa en todas as categorías, pero creo que aquí está todo moi igualado e por iso creo que hai que saber manter esa estabilidade, esa tranquilidade de non ser unha montaña rusa de emoción, sobre todo. E niso estamos traballando. Eu creo que iso é o que busca sobre todo o míster, o corpo técnico, de manter unha estabilidade e que do equipo que vaya crecendo, que siga asimilando conceptos. Eu opino que vese no día a día, vese no campo. Eu creo que cada vez facemos máis cousas, que as cousas van saindo mellor. O que agora temos que conseguir pois é que os resultados realmente sexan os que acaben de acompañar o que facemos no campo. Bueno, ainda que non estabas moi lonxe, estabas en León, pues, volta de novo a terra, volta de novo a Galicia, chegada neste caso ao Club Deportivo Lugo. Foi un fichaxe fácil, convenceronte rápido ou realmente pensáchelo moito? Como foi un pouco o proceso? O certo é que hai unha primeira toma de contacto no que o Lugo pois mostra unha interese en min, que lles gustaría contar comigo, pero bueno, queda aí como un pouco apartado, normal. Eles valorarían outras opcións, eu tamén estaba valorando as opcións que podía ter, ata que chega un día como que acelerase todo e que queren contar comigo sí ou sí. Creo que nun día ou dous queda todo cerrado, todo feito, e nese sentido creo que foi un proceso normal e moi rápido, a verdade. Oye, cando chama un tipo como Javi Recio, con todo o que supón de Javi por detrás, eso impón un pouco, dalle máis seriedade? Como se vive? Porque, a ver, bueno, todos sabemos que cando chama alguén de nome é distinto, non? Sí, a realidade é que, bueno, el falaba co meu axente, non falaba comigo directamente. A min, ata que está todo firmado, non é a primeira vez que falo con el, pero é certo que el xa me había chamado para aquel Mallorca que descende a segunda vez, había tido a posibilidade de ir para ali, pero non, bueno, o Pontevedra non estaba disposto e ao final non se dá, pero bueno, que el xa había tido a intención de contar comigo para algún proxecto seu e, bueno, pois este ano deuse. Logo, de feito, cando me chama por primeira vez, dime, por fin podo contar contigo, no. Eras unha presa codiciada, non? Así, non? Non, pero acordámonos dese ano que xa había habido algún contacto e que, bueno, non se puido dar. Ata que punto influye unha nova propiedade, unha xente que chega con moita ambición, con proxecto e con un adestrador como Iago Iglesias ao banquillo? Pois moito. De feito, bueno, é o que me anima a vir aquí, aparte, bueno, estar preto da casa, pois falarme moi ben do míster, do seu estilo, o pouco que eu coñecía tamén, pois gustábame. E logo todo o que me comentaron alrededor do clube, por dentro do clube tamén, os cambios que se están a facer, o proxecto que había sobre a mesa, pois foi o que acabou de convencerme para vir aquí. Bueno, mediocentro llegador, din que eres, non? Eres un chegador, 14 goles. Hai que subir esos registros, non? Hai que marcar algún gol máis esta tempada, non? Non sei quen di o de mediocentro chegador, digo, pero bueno, vamos. Digo por decir, por introducir unha conversación. A ver, eu considérame un xogador que podo adaptarme a diferentes situacións, tanto, bueno, este ano creo que viuse que tanto podo xogar así como de 8, tendo chegadas dúas áreas, box to box, que sería, non? Agora os últimos partidos pois xoguei un pouquiño máis de pivote, aí un pouco máis fixo por diante da línea defensiva. Bueno, eu trato de adaptarme de que ao final o que eu quero é xogar. Teño que xogar de... Que non é fácil neste equipo. Non. É máis a túa posición onde pegas unha patada e salen cinco centrocampistas de luxo, non? Tal cual, pero por iso, o importante, o que eu quero é xogar. Se teño que xogar de lateral ou teño que xogar de dianteiro, pois xogo, non? De porteiro non, que as mans non se me dan moi ben, pero é iso. Creo que podo adaptarme a diferentes situacións e, bueno, ao final, pois tamén tes máis posibilidades de xogar ao poder adaptarte. Aparte, un equipo de corte Iago Iglesias para ti debería ser o idóneo, non?
dalle moita libertad ao futbolista, entre comillas, gusta a xente creativa, co cual para ti, en teoría, sería a situación idónea, non? Sí, e sobre todo que ao final o que propón o míster é disfrutar a través da pelota. Creo que calquer xogador prefire xogar e ter moito balón máis que correr detrás del. Entonces eu creo que todos niso estamos de acordo, creo que todos gustanos ese estilo de xogo. Ao final, tanto o míster como o Javi como o clube pois firma xogadores con eses rexistros para este modelo e, bueno, eu creo que vese, creo que o equipo tivo xa momentos de fútbol no que vese esa complicidade, ese, non sei, como que nos entendemos moi ben. Obviamente hai que seguir crecendo dando pasos, pero creo que o pico de forma noso da forma de xogar do equipo ainda está por chegar, obviamente. Dicíanos outro día o teu compañero Iago López que antes de firmar que dixera literalmente a Javi Recio, a quen vas a traer? Tú vai fichando e eu decido se vou ou non vou. Tú eres tamén deses ou eres do que, non digo que che dé igual porque igual non che vai a dar, pero eres tamén dos que miras moito, joder, a ver que compañeros vou a ter, ou a ver por onde van os tiros, ou a ver como é a historia, non? Sí, a ver, é certo que ao non ter redes sociales moitas veces nin me entero de moitas cousas, non? E eres máis feliz, tamén cho digo. Sí, o que pasa é que teño amigos que son moi, perdón pola expresión, cabróns. Bueno, eso témolos todos. E ao final, inda que ti non vexas nada, o WhatsApp sí que chega todo, non? E acabas enterándote, pero bueno, moitas veces, de feito, ata me enteraba por algún amigo que me dicía, anda, ides a firmar a Lago ou ides a firmar a non sei que. Bueno, vale, gracias. Alegro. Agora xa o sei. Pero sí, obviamente ti miras quen ven e que proxectos están a facer, pero bueno, neste caso eu tiña bastante claro onde viña, tiña claro que era onde quería estar. Quizá pois non lle din tanta importancia a xente que estaban a firmar, pero bueno, noutras ocasións sí que mirei máis. Eu solía mirar máis que iban firmando. Entre comillas, Lugo, por lo menos desde fora, da impresión de ser un sitio cómodo para o futbolista, non? Non leves demasiado tempo, pero sí parece un sitio bastante cómodo para crecer, para non estar agobiado, para poder sacar un pouco o fútbol que ao mellor noutros equipos non consigue florecer, non? Sí, foi unha das cousas que cando eu a punto de firmar, decido chamar a unha xente que había estado aquí dentro do clube, o que me chega é iso, que é un clube moi familiar, moi cercano, que intentan darche moitas facilidades, unha ciudad cómoda. Estou no vivindo e comprobando agora que é así, non? A verdade é que estou moi cómodo aquí, o clube pareceme que ten as bases principais para, bueno, notase que estivo no fútbol profesional non fai moito, non? Moitos anos, e creo que ten esas bases para pronto volver a estar aí onde creo que merece estar. Poñéis o listón moi alto, pero xa non é que o poñamos neste caso os medios de comunicación, senón que desde a propia directiva, desde o director deportivo, o adestrador, ninguén escaquea o bulto a hora de que, inda que sea un proxecto de 2-3 anos, é un proxecto de ascenso. Aquí nadie vos escaqueai, nadie elude responsabilidades nese aspecto. Non, ni moito menos. Nós somos conscientes de que os obxectivos son altos, son grandes, sabemos que queremos estar mínimo neses postos de privilexio, pero tamén, como dicía antes, sen perder o foco de onde vimos, de que ao final é un proxecto totalmente novo, que estamos no camiño correcto, pero que ainda quedan moitas cousas que facer, pero obviamente é moito máis fácil crecer se estás nos postos de arriba que se tes que pelexar por un descenso ou estar nunha situación que non é tan cómoda. Tú mismo decías antes, falando pola culto de 20 e pico fichaxes, que dabais 3, está nun Lugo, pasa exactamente igual. Non é fácil unha pretemporada así, non? Non, porque o estilo do míster é moi bonito para o xogador, é moi bonito para a xente cando ve, pero hai que collelo, non? Asimilalo, coller os conceptos, e ademais o míster é unha persoa moi perfeccionista, é moi tozuda nese sentido, que as cousas ten que ser
dunha maneira, é certo que despois demóstrache que ten razón, non? Que en moitas ocasións, pois, logo faz o que di e quedaste así e dis, se tiña razón, é así, tal cual, non? Pero non é fácil, ao final iso, somos moita xente nova, cada un fillos da súa nai, do seu pai, que veñen de estilos de fútbol distintos os últimos anos, leva un tempo, obviamente xa se ven cousas como dixen, pero queda moito marxen de mellora todavía. Me facíame gracia nos primeiros adestramentos, que foi cando máis vos fun a ver, cando vos poñeron os dous campos, e a ver, había algún que máis ou menos se iban enterando, pero había outros, teño visto pulpos en garaxe bastante menos despistados, non? Non eran fáciles os primeiros adestramentos, non? Sí, pero bueno, o cual xa vos demostraba o que quería, lóxicamente. Sí, a ver, pero iso pasa sempre, non? Xúntase os primeiros adestramentos, que o xogador ven das vacacións, hai que arrancar, leva o seu tempo, hai xente que custalle máis, xente que lle gusta menos, bueno, ademais era iso, asimilar novos conceptos, todo o que quería o míster ensinar e demostrarnos, pois leva o seu tempo e ainda a día de hoxe pois estamos nese proceso, pero bueno, entra dentro desa palabra proxecto que tanto se fala e que eu creo que hai que ter esa paciencia e tampouco volvernos tolos. Obviamente sabemos onde queremos estar, pero non vas pasar de estar en 0 a chegar ao 100 nun día, non? Leva o seu tempo e bueno, por iso creo que hai que ter esa tranquilidade, pero estou convencido de que imos no bo camiño. Falando de arrancar, que che falta para dar ese paso definitivo? Digo porque estamos vendo un futbolista un pelín intermitente, dito así, non? Como se algunha vez non te atoparas cómodo, outras veces de repente saleste. Que che falta para atopar esa regularidade? Bueno, creo que entra dentro de... Tu inicio de temporada, incluso, non? Sí, creo que entra aí dentro dese proceso de adaptación e, bueno, ao final... É que xa o dicías antes, hai moitos xogadores bons, sobre todo na nosa posición, creo, e ao final dá igual quen xogue, non? Creo que estamos rendindo todos ben, obviamente todos podemos dar un ou dous pasiños máis e estamos traballando niso. Obviamente eu oxalá estivera sempre no mellor nivel, non? Sí, Pero sí, bueno, é para o que traballo, é o que intento facer día a día, pero bueno, hai días mellores e días peores, pero bueno, se algo creo que trato de facer é dar sempre o mellor de min, dar o meu 100%, o compromiso que eu teño o lugar ao que vou sempre máximo e, bueno, a partir de aí, pois, iso, tratar de mellorar día a día. Bueno, e a ciudade, a xente, o club, os elementos como este que están aí na grada, que tal te están tratando? Ben, eu creo que ben, a verdade é que non teño queixa. É certo que a xente tampouco é que te pare moito, o sea, deixa o xogador, por lo menos no meu caso, igual non me recoñecen, non sei, pero deixame bastante tranquilo e iso, bueno, era parte do que me contaban, no? De que era unha cidade moi tranquila nese sentido, e que para vivir era moi cómoda e que pro futbolista pois era algo que de agradecer. Bueno, a verdade é que despois iso, a xente cando ven os partidos, cando saludas antes ou despois, ou iso, se algunha vez para na calle, pois todos moi amables, e a verdade é que eu atopome moi cómodo aquí. O que decimos sempre, eu creo que con razón, desde todos os ámbitos, é que Lugo é unha cidade, a afición do Lugo é unha afición agradecida. No momento que lle das algo, por pouco que sea, que che responde. Damos esa impresión a propios xogadores. Digo iso por estando además que dades vos sempre ao final do partido, sempre celebrando con eles, o sea, cal celebrando ou como mínimo saludándoos, non? Eso era algo tamén que a veces se botaba de menos, non? Vos notáis esa comunión ca xente? Sí, a verdade é que a xente está respondendo, de feito en moitos partidos aquí de casa, os primeiros, pois sempre dicíamos, bueno, a ver canta xente ven hoxe, canta, ao final miramos e dicíamos, ainda hai máis xente da que pensamos, non? Eu creo que distí, que a xente é moi agradecida, creo que tamén eles son conscientes de que o equipo está en crecemento, de que obviamente as cousas non saen como nos gustaría sempre, pero que o equipo ten iniciativa, que fai bo fútbol, que o equipo quere gañar os partidos, e creo que iso contaxa a xente, e, bueno,
oxalá, pois, nun tempo o Anxo Carro, cada vez que xogamos na casa, pois este como estaba fai uns días contra a selección, non? É un dos puntos que temos aí apuntado no proxecto, que enganchar a afección, e que eu creo que o estamos a conseguir. Bueno, falamos un pouco da actualidade xa no tramo final do programa. O que se está falando é os partidos de fora da casa. Que vos falta para dar ese pasiño que por fin se logra esa primeira victoria? Porque, a ver, eu creo que puñestes todo o que había que poñer. Non vamos a falar de arbitraxes, porque non é o programa para falar de arbitraxes nin de decisións, non é o caso. Pero ou por unhas cousas ou por outras, xugando vos partidos, non chega esa victoria, non? O sea, digamos que non é xeneroso o fútbol con vos fora, non? Sí, a ver, eu creo que temos que ser honestos en certos partidos como foi Zamora ou Talavera o equipo non estivo á altura. Creo que esos partidos pois o equipo non estivo ben, somos conscientes delo. Pero os últimos partidos fora da casa eu creo que o equipo deu un paso adiante, creo que a forma de competir sobre todo é distinta e quizá merecimos ter algún puntiño máis, pero bueno, isto é fútbol e esperemos que máis pronto que tarde pois tórnense a, non sei, que os resultados pois empecen a acompañar, que o equipo sobre todo consiga esa primeira vitória fora da casa que creo que é necesaria para nós, para quitarnos ese peso de enriba. O importante é que o equipo está a crecer, agora hai que centrarse no partido de casa e xa nos tocará volver a pensar en cumplir ese puntiño que nos queda aí de conseguir unha victoria fora. Bueno, sábado Pontevedra, non? Aí hai sensacións bastante encontradas no teu caso, non? Sí, un dos equipos da miña vida, xa o dixen, para min vai ser un partido moi especial, volver a xogar contra eles. Hai xogadores que xogaban conmigo cando eu estaba no Pontevedra, como é o caso de Edu Sousa, de Alex González. Estante vacilando xa, estálos vacilando, como vai a cousa? No, aí non vaya a ser que perdáis uns ou outros. No, aparte que eu son un desgraciado para iso. Igual que as redes sociales, o WhatsApp, sí, utilizo, pero que non son a típica persoa que mantén un contacto, non sei, non vai no meu ser de manter un contacto continuamente, pero bueno, eu, por exemplo, valoro outras cousas. Eu sei que, por exemplo, con Edu Sousa, sei que tanto o el ou eu precisamos algo agora, unha chamada e aí estamos, non? Eu creo que iso é o que de verdad importa máis que o de estar continuamente falando. Pero bueno, vai ser bonito volver a velos e enfrentarme contra eles. Ora, se fóramos Marca ou As, un medio destes tan serios, preguntaríamos: vas celebrar un gol se o marca? Pero non llevamos a pregunta. Somos xente moi seria. Ademais, o míster tamén ten sentimentos encontrados. Sí, non vai ser que se cabre o míster por encima. Oiga, que non celebra. Efectivamente. Bueno, estamos no tramo final. Eu, pola miña banda, fagoche última, que vos facemos sempre o que vos trasladamos xente, non? Sempre. Un pouco, pois, que lle dis a xente, que lle dis a afición albivermella do que sintes tú e do que lles queréis regalar este ano. Bueno, eu sinto que xa vimos falando, que a xente ten ganas de fútbol, que ten ganas de volver o que estamos a facer, que a xente ten ganas de animar, de estar co equipo, e que nós estamos facendo todo posible para conseguilo, para que os resultados sexan aínda mellores e que, bueno, que eles teñen que sentirse partícipes disto, que ao final nos momentos complicados eles son os que moitas veces poden marcar a diferencia, sobre todo nos partidos de casa, e que sigan animándose a vir ao Anxo Carro cada vez que o equipo xogue na casa. Pois perfecto. Bueno, pois hasta aquí o interrogatorio deste mércores. Kevin Presa, graciñas por pasarte hoxe polos micrófonos da cadena SER, e oye, que vaya moi ben ese proxecto do que tanto falamos. O Gallá estaremos aquí dentro de nada para celebrar. Xa o terceiro ascenso, a terceira vai a vencida. Vai celebrar o terceiro ascenso. Non os gafes. Non gafo nada, toca. Kevin, Penocos, Edgar, graciñas, como sempre. Moitas grazas. Apertas.